engade este recurso que solo existe en outra comunidade autónoma, en todo o Estado, en Asturias, son toco centro galego, son os únicos que teñen este recurso tan especializado, que creo que un pouco a culminación de todas as medidas que se desenvolven, primeiro en materia de igualdade, con esa rede de centros de información á muller por toda Galicia, que funcionan gracias ao apoio dos concellos e da Xunta de Galicia en todos os casos, medidas tamén tendentes a favorecer a conciliación, medidas tendentes, en definitiva, a acadar esa igualdade real e, dende logo, non vai haber igualdade mentras teñamos a lacra da violencia de xénero e este centro especializado, xa digo, creo que a culminación, un recurso que necesitábamos e que xa está en funcionamento para atender a aquelas mulleres que se decida de común acordo entre os profesionais que as atenden nos diferentes lugares que deben vir aquí para un tratamento máis especializado, para esa recuperación, o mesmo nome do centro di, xa digo que a partir de agora xa estará en funcionamento e o servicio de todas aquelas mulleres e as súas familias que o necesiten.